A imaxe ten moitísima importancia para explicar moitos procesos, non? Entón, esa imaxe que ao final é como un cara a cara cando nos encontramos con alguén, cando queremos comunicarnos con alguén, sempre miramos aos ollos, é o primer impacto, e despois é cando empezamos a conversar, empezamos a falar para explicarnos. Pero a primeira impresión sempre é a que nos queda, sempre é unha imaxe, e por eso creo que quería vos explicar coa presentación de hoxe, pois cal é esa importancia, sobre todo de cara ao sol e de cara ao solpor en Galicia, e de cara ao solpor aquí na Costa da Morte. Agradecer tamén á Diputación e ao Concello esta oportunidade. E sen máis, vamos a comenzar. Bueno, a miña presentación, como vedes, o título é O camiño do sol a través da paisaxe. Bueno, vou repetir algunhas cousas, algunhas nocións que dixo Jorge. Bueno, temos todos claro que o sol vai percorrer o noso planeta, vai iluminar o noso planeta, vai haber un cambio do día á noite. Este camiño non somente é importante pola luz que vai emitir e que nos alimenta tanto físicamente como psicolóxicamente aos seres vivos e máis aos humanos, pero tamén porque o sol dá cara a un camiño de peregrinaxe, que é un camiño que creemos que é un camiño originario, un camiño iniciático, que creemos que dá inicio probablemente a toda a cultura europea e probablemente a toda a cultura mundial. É un camiño moi especial aquí en Galicia porque toda Europa pode recorrer o camiño do sol e terminaría probablemente na península e probablemente na Costa da Morte, como tamén se pensa que é originario incluso do Camiño de Santiago. Pero, bueno, o primeiro que vos quero explicar é un pouco como ilumina o sol a paisaxe, porque igual que as características que ten a Terra a nivel de movimentos van facer que se poña o sol antes ou despois, pois tamén vamos a ter unhas características en canto a como funciona esa luz ou como incide esa luz no planeta e no noso paisaxe. O primeiro movimento que ten o sol a Terra é a rotación, o movimento da circunferencia sobre si mesma, e que vai facer que a luz ilumine do día á noite. A primeira vez que o sol ilumina a Terra, nunha localización onde estemos, vai ser o amencer. E o amencer o que vai a facer vai ser atravesar as primeiras capas da atmósfera, as capas de forma perpendicular, e iso vai facer que a luz que entra do sol vai se difuminar por toda a atmósfera, por un tema de difracción. Sin embargo, conforme pasa o día e vai chegando o sol á parte máis alta, pois na parte máis alta a incidencia da luz solar vai ser moito máis perpendicular. Ese efecto vai facer que tanto pola mañana nos amenceres como polas tardes ou polas noites nos solpores, a luz que vamos a conseguir é unha luz moito máis cálida, moito máis anaranxada, moito máis rojiza, por ese efecto, porque a dispersión da luz fai que se dispersen moito antes os colores azules, os colores verdes, os colores violetas, sen embargo, os colores roxos son máis fáciles de ver a través da atmósfera e que cheguen aos nosos ollos. Conforme avanza o día, o sol vai subindo, os colores vaise xuntando, esos colores van facer que o color mayoritario vai ser o blanco, vamos a ver o sol a unha luz moita máis blanquecina, e esa luz blanquecina vai ser a que ilumine o paisaxe. Ese paisaxe que vai estar iluminado, ademais, de forma directa, canto máis arriba, e tamén no noso paisaxe vai xerar un contraste moitísimo máis grande. En contrapartida, nos atardeceres vamos a ter unha luz moito máis difuminada, moito máis agradable. Pero, como facemos para retratar a paisaxe, ou retratar a paisaxe con esa luz e con esa luz solar? Pois, bueno, o máis importante é o equipo fotográfico, aunque non é o primordial.
Hoxe en día hai moitísima tecnoloxía, avanzado moitísimo nas cámaras digitais e te podemos facer fotografías tanto con teléfonos móviles moi avanzados como con cámaras fotográficas. Eu sempre poño o exemplo do noso maior maestro gaiteiro Carlos Núñez. A Carlos Núñez daríalle igual entre comillas, que lle désemos unha flauta dos que empezan os rapaces no colexio, que darlle a mellor das flautas. Probablemente le sacaría unha melodía fantástica de calquera das dúas pezas, porque o equipo non é o máis importante é quen está detrás desa cámara e con calquera das dúas opcións, pois podría sacar unha foto moi interesante. Pero, bueno, a ferramenta é importante, non é o mesmo tocar unha muñeira cunha flauta de colexio que con unha gaita. Entón, sempre axuda a ter mellores imaxes e ter mellores fotografías. Mais alá do equipo, tamén é importante a planificación. Se queremos ir á Costa da Morte a buscar o último sol por, temos que saber onde temos que situarnos, onde ir. Temos que leer os artículos de Jorge para saber exactamente se posicionarnos máis arriba, máis abaixo, máis a que localización. Tamén é importante, pois eso, saber que temática vamos a realizar, se vamos a facer unha fotografía directamente do sol, ou vamos a buscar un rayo verde, ou vamos a buscar un paisaxe cuns reflejos, logo veremos algúns exemplos. Importante tamén os horarios, logo tamén veremos por que sai o sol antes ou ponse despois. A climatoloxía, tamén importante, se vamos a ir a facer unhas fotos de sol con un día nublado, pois non vamos a poder sacar gran cousa. Ben, e para iso, pois, bueno, non hai que ter o cerebro de Jorge para facer os cálculos de exactamente por onde vai sair o sol, a que hora e demais. Hoxe en día temos a sorte que temos un montón de aplicacións no noso teléfono móvil que nos van dar nunha localización determinada. Aquí vedes unha imaxe do dolmen de Dombate, xusto no dolmen, sabemos no día de hoxe, sabemos a que hora exactamente vai sair o sol, a que hora ás 7:27 da mañá, e a que hora vai se por o sol, que será ás 19:57. Pero non somente sabremos a hora, sino que ademais con estas liñas que tedes na imaxe, a liña amarela é de onde vai sair o sol, cal é a posición onde vai sair o sol, e a liña roxa un poquinho máis gordiña é a liña na dirección onde se vai poñer o sol. Este mapa que é de Google podremos variálo en distancia para saber exactamente alineacións onde podemos buscar esa posta de sol. A liña roxa un poquinho máis fina, o que nos indica é, nesta mesma hora, ás 18:28, onde está o sol, vale? En que espacio, en que dirección podemos velo. A partir de aí, sabendo esas inclinaciones, esas direccións onde vamos a ver o sol saindo ou poñéndose, ou onde va a estar nunha hora determinada, pois podemos empezar a planificar as nosas fotos. Aquí tedes, por exemplo, a illa de Sálvora, a entrada da illa de Sálvora, que soamente vai estar iluminada pois de cara ao amencer, nunca ao atardecer. No atardecer vai estar sempre en sombra. Pois eso sabémolo con esas indicacións. Aquí tedes unha cascada, un monte do Suído, que tamén soamente vai iluminar na parte interior desa cascada, desa caída de agua, soamente nos amenceres. Entón, sabemos que para facer esta fotografía detrás da cascada e ver o sol, teremos que facela polas mañás. Igual que pois, nos atardeceres, saber onde vai a estar o sol, onde se vai poñer, independentemente de si é primavera, verano, outono ou inverno, pois todas estas aplicacións tamén nos axudan a eso. E fotográficamente non somente o sol, sino que a luz do sol, unha vez posto, tamén fai o que chamamos en fotografía a hora azul, fai que teñamos tamén uns paisaxes moi interesantes para retratar. Pero, como decía Jorge tamén, temos a parte do día e da noite, temos as estacións. As estacións polo movimento da Terra ao redor do Sol. Esas estacións tamén vai facer que o Sol cambie a incidencia e as direccións
de esa luz. Tamén dende aquí, dende o dolmen de Dombate, podemos ver a diferencia das direccións onde vamos a poder ver o inicio do sol, o amencer e o sol por, pois o 21 de xuño, o 21 de setembro, o 21 de marzo, que serán moi parecidos, e o 21 de decembro, nos equinocios e nos solsticios. E fixádevos a diferencia do solsticio de verán, onde se vai poñer o sol, que se miramos dende aquí teremos que mirar hacia Laxe para ver onde se vai ir o sol, e en decembro teremos que mirar pois con unha diferencia casi de 66 grados aproximadamente. Todo isto, como vos digo, pois é moi fácil de situar, nos situará nunha fecha concreta a donde podemos fotografiar. Se facemos unha fotografía do sol todos os días do ano nunha mesma posición, na mesma hora, no uso horario, obteríamos o que se chama o analema. É esta figura con forma de infinito e que é o recorrido que fai o sol ao longo do ano. Se vos fixades, a diferencia das fechas, o sol, según o paso da Terra ao redor do sol, pois esa inclinación vai facer que o sol este máis baixo en inverno e máis alto en primavera, en verán. E con eso tamén pois podemos conseguir saber onde vai estar o sol nunha determinada época para poder facer unha determinada fotografía. Bueno, que é importante a fotografía cos solpores? E que importancia ten o solpor e a fotografía dos solpores en Galicia? Basicamente porque en Galicia temos os solpores máis bonitos do mundo. Máis bonitos do mundo porque son os que están máis no occidente, por lo menos en Europa, son os que vamos a ver con unha distancia e con un ángulo moito maior porque os vamos a ver sobre o océano. Se lle preguntamos a unha persona de Alicante que prefire, se os amenceres ou os solpores, vai dicir que os amenceres, porque realmente en Alicante, en Levante, os amenceres son máis bonitos porque os están vendo dende terra hacia o mar cun ángulo de levantamento moito máis baixo que os solpores. Sen embargo, aquí os amenceres non son tan roxos como os atardeceres porque sempre os vemos por riba das montañas. Xa subiu a luz do sol un poquinho máis que os solpores. Sin embargo, en Alicante non van poder ver os solpores como os vemos aquí. Se lle preguntamos a alguén de Menorca, por exemplo, non vai saber elexir, porque teñen tanto amenceres como solpores con estes tonos tan roxizos. Bueno, cando pensamos nos solpores de Galicia ou na fotografía do sol de Galicia, unha das primeiras cosas que moitas veces desaniman son as nubes. En Galicia, pois todo o mundo coñece que temos unha climatoloxía especial, parece que chove todo o ano en Galicia, pero eso non é certo. Temos moitísimos días con sol e ademais as nubes nos axudan a ter unhas fotografías todavía moito máis dinámicas e moito máis espectaculares. Eu personalmente gustame moito máis cando teño nubes no paisaxe porque lle dan moita máis dimensión á fotografía. Aquí tedes outra imaxe da Costa da Morte onde temos esa dimensión ademais por riba do océano e como podemos ver incluso na distancia. Aquí tamén no Cabo de Mera, en Coruña. Outra das cousas que chaman a atención, sobre todo ver os solpores na Costa da Morte, son os reflexos que xera a luz do sol no mar, esa luz roxiza, esos brillos que xeran nas praias e nas pequenas gotas que temos no mar. Eses brillos que consiguen ser incluso máis espectaculares que o propio sol. Tamén temos que xogar coas composicións. Fotográficamente sempre se buscan encuadres diferentes, buscamos un pouquiño equilibrios na imaxe, buscamos que a imaxe chegue de forma máis forte ao espectador, que sexa capaz de xerar certos sentimentos. Sempre os sentimentos dos solpores sempre son sentimentos cálidos,
como os seus cores, esas imaxes o que consiguen é trasladar ao espectador e inxerir as ganas de estar presente nestos intres, nestos momentos. Outra dos motivos que suelen fotografiarse con respecto ao Sol son as variaciones na difracción. Cando o Sol xa está pasando os últimos momentos e as últimas capas das atmósferas, está atravesando todas as capas da atmósfera, a luz nos chega de distinta forma. De feito, a última luz que vemos no Sol, a maior parte das veces o Sol xa está posto por detrás da Terra. Nosotros non deberíamos velo, sin embargo, a luz ten unha curvatura e nos chegan esas luces con unha curvatura diferente dependendo de cantas capas estén atravesando, ou de como atraviesen as capas da atmósfera, de como atraviesen a calima. E podemos encontrarnos con formas diferentes no Sol. Isto é no mesmo día. A atmósfera tiña moita turbulencia no horizonte e, según a capa que va atravesando, pois va pasando por esas capas e vai cambiando a forma do círculo solar. E, bueno, incluso formas máis artificiales, xusto na liña do horizonte, pasando un carguero por diante do Sol, poñéndose sobre o mar. Bueno, este é outro dos espectáculos máis perseguidos cando se vai fotografiar un solpor, e que se pode captar tamén aquí na Costa da Morte de forma relativamente moi sinxela se se está todos os días indo e sabendo máis ou menos como está a atmósfera. O rayo verde é un fenómeno abrallante que se pode disfrutar con unha cámara de fotos que teña bastantes aumentos, con uns prismáticos, aunque non é moi aconsellable ata que o Sol xa casi se está poñendo, entón aí, porque podemos dañar a vista, podemos coller os prismáticos e poderemos velo con seguridade, pero é un efecto óptico tamén dese último efecto da luz a través da curvatura da Terra. E, como vos dicía antes, a luz se divide en colores, igual que pasa nun arcoíris, os colores que ten unha lonxitude de onda máis alta, como é o verde, o azul ou o violeta, son os que quedan ao final e os que ten máis curvatura, e son os que aparecen xusto cando o Sol cae, vemos as súas luces vermellas e amarillas, pero as verdes quedan un pouquiño por riba, e esas últimas luces son as que vemos como o rayo verde. Aquí podedes ver algúns exemplos tamén dos rayos verdes, non ten por que verse xusto cando o Sol cae sobre o mar, cando está todo despexado, sino incluso nos últimos momentos, que aquí é moi típico ter un frente de nubes, pois ese frente de nubes ou sobre ese frente de nubes tamén se pode apreciar ese rayo verde, ese cambio de luces nas últimas ondas de luz do solpor. E, bueno, como vos dicía, a nivel de composición, sempre se buscan luces, sempre se buscan combinacións co Sol que sexan, máis ou menos atractivas, sobre todo para comunicar esos momentos, situacións, contrastes, moitas veces cambios de cor, se estamos no inverno, estamos no verán, contrastes de azules e de roxos, lugares, alineacións, espacios, que ao final o solpor non somente é un astro que nosotros podemos disfrutar del, sino tamén do entorno onde se atopa esa posta de Sol. O entorno é casi tan importante ou máis que a propia posta do Sol. Bueno, e como decía un pouco Jorge, despois de haber disfrutado de multitud de postas de Sol, despois de ler os artículos de Jorge tamén seguilo durante moito tempo, unha desas preguntas que te faz é como sería ir a Fisterra, como sería ir a Costa da Morte e ir a fotografiar o solpor durante unha noite, ou un solpor, outro solpor, un día, un mes, outro. De aí naceu a idea, xunto a Wireless Galicia, e coa axuda do Xacobeo 2021, esta idea, a idea de Solpor Fisterra. Solpor Fisterra, que se pode visitar en solpor.eu, é un proxecto que, ao principio foi truncado por este ano que tivemos da pandemia,
porque, bueno, pois non nos facilitou moito poder avanzar no proxecto, pero agora xa está en marcha, estamos cos últimos detalles, e o que temos é, no cabo de Fisterra, son varias cámaras expostas hacia o horizonte, hacia a zona da posta de sol, e retratando, facendo timelapse, facendo fotografías e facendo vídeo desa posta de sol que pretendemos recollelas durante todo un ano ou incluso máis. Todo isto é porque, pois, bueno, unha cousa que teño que decir ya a Jorge, que a súa presentación encántame en cuanto a contidos, pero lle falta contenido de imaxe, contenido de imaxe que ao final tamén nos axuda a entrar polos ollos, non? Esta imaxe ao final tamén axuda, xunto co contenido, a poner en valor o solpor, que é un dos solpores máis bonitos do mundo, que é sobre o Océano Atlántico. Xa non somente aquí, en Fisterra, sino en toda Galicia, temos uns solpores fantásticos, non? Bueno, o que fixemos en Fisterra foi, pois, calcular onde se iba a poñer o sol ao longo do ano. Entón, tanto no solsticio de verán, que sería o punto máis ao norte, como no solsticio de inverno, que sería o punto máis hacia o sur, pois calcular cal era o ángulo que teríamos que ter nas nosas cámaras para poder coller nunha mesma imaxe toda a declinación do sol, para poder coller as variacións durante todo o ano. Eso fixemos, e no semáforo de Fisterra temos colocado, pois, un armario, que aí, bueno, con bastante dificultad polas inclemencias do tempo, que aí xusto na zona, e, bueno, facendo esos cálculos con placas de corrección, temos aí as cámaras que son as que están funcionando. E que, ademais, a partir da página web, en un canal de YouTube, podedes ver xa, pois, bueno, se o tempo permite, a climatoloxía o permite, pois o directo da posta de sol, e calquera, desde calquer punto do mundo, xa pode ver a posta de sol desde Fisterra, desde a Costa da Morte. Vou vos poñer un vídeo xa para rematar, que é un pouco o vídeo que explica o proxecto de Solpor, que é o que temos ali en Fisterra. O sol, ente de culto que segue a perdurar dende os nosos ancestros ata a actualidade. Unha fonte de enerxía que nos alimenta física e psicolóxicamente. Dos solsticios aos equinoccios, o sol discorre de forma paralela ás nosas vidas ao longo do ano. Así, dende o 21 de decembro ata o 21 de xuño e viceversa, a estrela percorre os ceos alongando ou ocultando a duración do día e da noite, rexindo o cambio de estacións, as plantacións, as colleitas, a supervivencia, en definitiva, do mesmo ser humano. Eses tempos variables que a posición do sol debuxa no horizonte son tamén referentes da paisaxe. Se hai un lugar no mundo onde o sol adquire unha dimensión máxica, este é o Cabo Fisterra, auténtico emblema da Costa da Morte e do Camiño de Santiago. Fin da terra pro Imperio Romano. Un pasado de lenda que o seu propio nome expresa enclavado nun recanto natural, paisaxístico e cultural único. Son abundantes os ritos e lendas pagás sobre o Ara Solis. Segundo algúns historiadores, a ruta de peregrinación cara ao punto de observación final, a do último sol, podería ser o xerme do medieval Camiño de Santiago. Mesmo hoxe en día, moitos dos peregrinos que chegan a Santiago continúan camiño ata o Cabo Fisterra, completando o tránsito místico. A mesma fascinación que ao longo dos milenios convocaron a tantas persoas para asistiren ao trascendente espectáculo dun solpor cargado de simbolismo. Así nace Solpor Fisterra, un achegamento desde a tecnoloxía, o audiovisual e a ciencia
a ese ente de culto que nos acompaña desde a prehistoria. Emisión de vídeo en directo, timelapses, fotografías, artigos científicos, cultura digital para a posta en valor do solpor sobre o Atlántico como recurso turístico e patrimonial de primeira orde. Bueno, pois isto era todo o que os quería contar, espero que vos hayan gustado as imaxes. E o solpor unha das, pois eu creo que temos que poñelo en valor porque é importantísimo e máxico que temos aquí, pero sen esquecer, como decía Jorge, tamén o que ven detrás do sol, que é a noite. Temos, gracias tamén a encontrarnos no sitio onde nos encontramos, uns ceos de cara ao oeste moi limpos e cheos tamén de estrelas. E nada máis, isto é todo. Moitísimas gracias.